ábrelle a porta á cultura. Boas tardes, estamos aquí con Rebeca e Xosé que van presentar o libro Mapa Ecosocial de Galicia, publicado pola editora Catro Ventos. Para empezar, gostaríame preguntarvos que é o que vos motivou a querer participar neste proxecto da editorial Catro Ventos. Pois Mapa Ecosocial de Galicia foi un proxecto que naceu da propia editora e que se puso en contacto connosco. E realmente para min foi toda unha sorpresa, foi toda unha satisfacción tamén por outra parte, porque é un proxecto moi novidoso dentro do que é a editorial aquí en Galicia, porque para falar de cousas que non se tocan tanto como é o ecoloxismo e como é as consecuencias económicas e sociais relacionadas un pouco co medio ambiente, que é unha temática que eu, por circunstancias persoais, ou sei xornalista, sí que toquei en algún momento da miña vida, pero que tive que deixar porque non era algo moi abundante nos medios galegos. Foi unha oportunidade para volver a retomar isto e facelo dunha forma como fai Catro Ventos as cousas, que dende a economía solidaria, dende un punto de vista máis ecosocial e incluso dun punto de vista máis didáctico en o que nos podemos achegar a moita xente. Sí, para min foi unha oportunidade, non, de abordar algunhas cuestións socioambientais que habitualmente están, digamos, fora do radar dos medios e da sociedade, dunha forma divulgativa, pero ao mesmo tempo pois, con algo máis de profundidade e de rigor e de independencia do que se adoita facer nas publicacións xornalísticas. En particular, pois, motivábame pois, a posibilidade de, modestamente, deitar luz sobre cuestións socioambientais das que nunca se fala, non? Como, por exemplo, pois a enorme pegada ecolóxica global que está asociada ao noso consumo, non? O consumo do noso sistema productivo e dos nosos estilos de vida. E por comenzar polo aspecto formal do libro, Rebeca, que pensas que achegan as infografías que acompañan os textos? Eu creo que un dos grandes acertos do libro é que está constituído como en 10 capítulos que son independentes, que se poden ler dunha forma totalmente independente, no que se aborda distintas temáticas dentro do consumo, o cambio climático, a pesca, o agro, o rural, a calidade de vida. E ademais dos textos nos que escribimos Xosé e máis eu, nos que intentamos profundizar un pouco en cada unha destas temáticas relacionadas con Galicia, presentanse unhas infografías que cunha soa ollada pretenden dar un pouco toda a información, sen necesidade de ler a golpe de vista, que podas facerte unha idea, que podas achegarte ao tema sen necesidade de profundizar máis, ou ainda que os artigos non son algo que son moi accesibles, son bastante didácticos e están presentados dunha forma moi que poida acceder moita xente. E as infografías acaban de completarlo, non? E sempre decimos que o traballo que fixo a Alicia de Catro Ventos é increíble porque con tábuas e datos que nos fomos pasando ten unhas infografías realmente, ademais de didácticas, moi chamativas e moi fermosas. Entón, bueno, un libro que sí que entra polos ollos e axuda un pouco a comprensión do texto. Nese sentido, esa vocación didáctica e de chegar ao maior número de xente posible que ten o libro. Xa dende o propio título da obra se indica que un dos seus objetivos é realizar unha análise ecolóxica e social da realidade galega. Por que é importante ir máis aló da tradicional análise puramente económica? Porque a análise económica convencional céntrase só na circulación do diñeiro polo sistema económico e non aborda cuestións sociais, ambientais, que son fundamentais, non? para as nosas vidas, non? O que fai a análise económica convencional é centrarse en magnitudes económicas como o Produto Interior Bruto, que pasa a ser algo prácticamente sagrado
pasa a ser pois, a medida do éxito ou fracaso dunha sociedade, cando realmente o que nos di un indicador, o que nos din indicadores como estes, non nos informa sobre, bueno, cal é por exemplo, o nivel de desigualdade social, non? Cal é o estado de saúde da poboación, cal é como están os problemas ambientais, é dicir, podemos estar medrando económicamente e ao mesmo tempo podemos apenas mellorar a nivel social ou incluso non facelo, e podemos, como de feito ocorre, estar a destruir a natureza da que dependemos e a limitar as posibilidades de futuro das próximas xeracións e dos nosos fillos, non? Entón, o libro que fai é poñer o foco sobre cuestións como o cambio climático, como a destrucción da biodiversidade, como a crise de coidados, como a situación do agro, etc. Tal vez, bueno, o que trata de facer o libro é contribuir ao que tal vez estea axudando a facer a COVID-19, a tratar de que se vexa que é o realmente importante para unha boa vida, que actividades son esenciais e cais non son esenciais. Hai por detrás do libro unha análise económica, pero, bueno, unha análise económica que se move dentro dos marcos da chamada economía ecolóxica ou da economía solidaria e non da economía convencional, da economía productivista e consumista. É un pouco tamén o que decimos sempre que temos oportunidade de falar do libro, que é unha proposta un pouco tamén militante, é dicir, nos creemos na economía solidaria, creemos na economía social, creemos na economía ecolóxica. Non somos dependentes, vivimos nun planeta limitado e temos que abordar un pouco todo dende outra óptica. É algo que fai Catro Ventos, é algo que nós tamén estamos convencidos, nos que somos militantes e o facemos tamén desde ese punto de vista. Por iso que se dé unha oportunidade para facelo así tamén é importante. Xa para finalizar, as obras da editora Catro Ventos sempre procuran apuntar alternativas ao modelo económico dominante e deixar claro que hai moita xente traballando xa na creación dunha sociedade máis xusta e respetuosa co medio. Sucede tamén con este libro, co Mapa Ecosocial de Galicia? Sí, eu creo que xunto coas infografías a outra parte distintiva ou un pouco que presenta como novidade Mapa Ecosocial de Galicia, e que ao final de cada capítulo hai unha proposta, chamase Abrindo Camiños, o que pretende o libro presenta un mapa ou unha situación na que estamos, pero tamén deixa unha ventana aberta ao futuro, pero tamén o presente e o pasado. En Galicia hai moitísimos asociacións e movimentos que levan traballando por unha economía máis xusta, por unha sociedade máis xusta, por un planeta máis sostible. En esa sección de Abrindo Camiños recollemos distintas iniciativas que xa están levándose a cabo, que xa están en marcha, de moi diferentes tipos, non sei, en cada capítulo está dedicado a unha cousa, da enerxía son... Falase, por exemplo, das cooperativas de enerxía renovable, falase da economía, en xeral, das iniciativas de economía social e solidaria, como, por exemplo, as finanzas éticas ou as cooperativas de consumo. Hai unha serie de experiencias, de iniciativas transformadoras que sumadas non teñen aínda un alcance moi importante, pero que, de alguna forma, anuncian que outro futuro é posible e, de feito, anticipan. Sí, porque son, ademais, iniciativas que veñen de colectivos sociais, que pode ser dende o movimento máis reivindicativo, como o movimento deslocalizador, pero tamén dende as administracións ou dende a empresa privada, incluso. Entón, son como pequenas iniciativas, pequenos proxectos, pero que deixan como un halo de esperanza, de como que a situación non é igual tan boa como quixeramos, pero que sí que hai moito traballo feito e que iso pode axudar a que a situación se revirta.
Moi ben, pois moitas grazas a Rebeca e a Xosé por estar aquí presentando este mapa de ecosocial de Galicia. Moitas grazas por estar nesta edición do Flip. Moitas grazas a vos. Grazas a vos.